diésel. Quero comenzar lembrando que, segundo datos que dispoñemos, sempre que son cálculos, digamos, difíciles de facer, cada ano, cada persoa galega, cada galego e cada galega, pois tira polo sumidoiro da orden de 4 litros de aceite usado. Podemos facer unha reflexión do que significa iso para o medio ambiente. Sabemos, non? Isto é unha media, evidentemente habrá persoas que reciclen o aceite e outras que non reciclen nada, pero os cálculos feitos e que poden consultarse en diferentes páxinas web especialistas neste tema, pois é realmente un problema importante. Temos unha falta de conciencia da reciclase, descoñecemos incluso en que puntos pode ser recollido este aceite usado, o aceite doméstico das frituras, o aceite tamén que se empregan nas empresas. Descoñecemos a cidadanía en xeral a importancia que ten a investigación na obtención do biodiésel de segunda xeración para que efectivamente non estemos aumentando os prezos dos alimentos a través da produción de biodiésel de primeira xeración. Isto produce, nun planeta onde vivimos un reparto tan desigual das riquezas e das materias primas, significa o empobrecemento de partes importantes do planeta pola o cultivo masivo para a obtención de biodiésel de primeira xeración. Polo tanto, nós temos unha iniciativa que fai incidencia en dous aspectos. Por unha banda, que o Goberno galego, dentro do marco das súas competencias, que en esta materia son moitas, leva adiante actuacións claras para a reciclase de aceite doméstico de frituras. Segundo, que se incentive. Acabamos de aprobar unha lei de innovación e investigación que se incentiva a investigación para a obtención de biodiésel de segunda xeración a partir de materia prima non alimentaria. Terceiro, efectivamente, que as empresas do biodiésel que se propicie a súa participación en proxectos de investigación. E aquí, unha referencia clara serían as empresas do naval e as empresas do automóvel e tamén, dende logo, as petroleiras. E un segundo apartado que tamén para nós é importante, dado que non entendemos a posición do Goberno do Estado á hora de reducir a presencia do biodiésel dentro do diésel, a presencia dos biocarburantes dentro dos carburantes. As directivas europeas son claras, os obxectivos que se marcan de chegar a un 10% no ano 2020 están moi lonxe de ser acadadas neste momento, dado que ata a publicación do Real Decreto Lei sobre o emprendemento, a obligación era de que os biocarburantes, a súa presencia fora do 7% dentro dos carburantes, e iso é rebaixado a unha presencia do 4,1%. Nos entendemos que isto é un paso atrás, incomprensible por parte do Goberno de Rajoy. Así o fixemos entender, ademais, ao director xeral, en concreto, o señor Tahoces, na última Comisión Sexta. O que vemos é unha necesidade de aumentar a presenza, segundo as directivas europeas, e chegar ao 10%, que eso sexa a través, fundamentalmente, de biodiésel de segunda xeración, que se investigue nese biodiésel de segunda xeración e que se dote de carga de traballo as plantas galegas de biodiésel, que en este momento, pola normativa existente, están en procesos de ERES temporais. Segundo, ademais, que eso impide que esas plantas de biodiésel de Galiza fagan, por lo tanto, investigación que leve a diversificar, xa que aos procesos de produción de biodiésel se poden obter subprodutos como glicerinas, ácidos grasos, lecitinas, que son materias primas para a diversificación industrial, tanto farmacéutica, alimentaria, como a industria química ou a industria cosmética. E, por outra banda, tamén demandamos do Goberno galego que asuma a importancia da reciclase do aceite doméstico de frituras. Entendemos que unha cousa é que exista un plan de xestión de residuos urbanos en Galiza e outra que ese plan de residuos urbanos efectivamente sexa desenvolvido todos os días nas cidades, que existan os contenedores adecuados para recoller as frituras, que exista esa recollida e, o máis importante, tamén que a cidadanía este
concienciada, teña coñecemento e saiba, ademais, do que significa para o medio ambiente a non reciclase deste aceite doméstico. Por lo tanto, traemos unha iniciativa que ten varias vertentes, unha vertente claramente medioambiental, outra de aumentar as cotas do biodiesel no mercado, perdón, dos biocarburantes no mercado dos carburantes, e unha última tamén a de garantir o emprego, e en concreto o emprego na comarca de Ferrol, comarca que, como tristemente coñecemos neste Parlamento, porque é citada día sí, día tamén, está nun proceso de peche masivo ou peche continuo de empresas e a respecto do biodiesel tamén está nunha situación totalmente de stand-by das plantas que residen nesta comarca. Por iso esperamos o voto afirmativo, positivo do resto dos grupos políticos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Adán Villamarín. Para a defensa da emenda do Grupo Parlamentario Popular ten a palabra o señor Fariñas.